Quedan convocadas e agora intentaremos ser o máis rápido posibles tamén a hora de pagalas a xente que necesita non dentro de un ano ou 2 anos, necesito agora e nós imos intentar estar á altura. As axudas para a recuperación das vivendas de uso habitual alrededor de media dúcia chegarán aos 132.000 euros. Tamén haberá compensacións para segundas ou terceiras residencias e os afectados poderán beneficiarse do bono social, que lles compensará a totalidade do custo do alugueiro. No caso das explotacións contarán con axudas para a perda de produción agrícola e gandeira, para reparar maquinaria e para a alimentación do gando ou das abellas, que poderán sumar ata 300.000 euros. As compensacións esténdense ás explotacións forestais, aos tecores e á rede de espazos protexidos. No caso dos negocios, as axudas poderán chegar ata 1,5 millón de euros se hai empregos en perigo. Todas estas axudas poderán tramitarse a partir do luns e serán acumulables ás doutras administracións. Haberá 16 oficinas repartidas polas zonas afectadas para a tramitación de axudas e unha liña telefónica a través do 012 poderase consultar toda a información das axudas directas pros afectados.